A contar o noso proxecto de Zombies na Leira para que teñades unha idea de cal é a nosa perspectiva. O entorno rural galego é moi hostil para o movemento zombie e desgraciadamente co emprego de fertilizantes, de insecticidas e de plaguicidas de ton santo hai efectos nocivos. Un morto da Guerra Civil Española resucitou e eso creou o xérmolo do próximo movemento zombi. Claro, no neste ambiente rural galego hai tradicións populares e hai unha forma de vida que desgraciadamente complica a supervivencia do zombi, e nos queremos retratar, polo menos nun episodio, nun webisodio, esta dura vida do zombi e parte das nosas tradicións, e se vos gusta, pois intentaríamos facer un segundo episodio. Os recursos técnicos dos que contamos son pequenos: un Samsung Galaxy S, un software de edición Camtasia ou Windows Media Maker e un potente Alienware para edición de vídeo. Contamos con un dos mellores guionistas da Milagrosa, Nacho. Contamos con toda a capacidade o seu saber a nivel fotográfico de Noé. Esperamos que a nivel de efectos especiales, maquillaxe, Nou e Sandra estean aí botándonos unha mao. E eu non sei que parte me tocará, pero xa o veremos. E toda a xente que queira participar está invitada. Estamos en fase de estudio, si vemos que hai suficiente apoio e suficientes ganas, levaremoslo a cabo. Pero vos tedes a última palabra. Adiós.